A Deputación reuniu a familiares, responsables do Corpo Nacional de Policía e representantes municipais para presentar o 7º Memorial Heroes do Orzán, que dará cita na Mariña a 70 equipos base de fútbol sala do 27 de xuño ou 1 de xullo. Un emotivo acto no que se lembrou a José Antonio Villamor, Rodrigo Maseda e Javier López, os tres policías falecidos en acto de servizo en 2012 nun rescate en Orzán. En nome dos familiares, a nai de Rodrigo amosou a súa satisfacción polos valores que se fomentan. Sabemos que os nosos fillos isto gustaríalles moito, porque eran moi deportistas. Tanto Rodrigo como José Antonio como Javier eran grandes deportistas. Gustaballes o soporte, amaban o deporte e a vida sana. E ibañes gustar moitísimo. Desde onde están eles, seguro que os están vendo, que lles vai gustar todo isto que lles están facendo. Orgullosos, ali onde estén, seguro que nos están vendo, estarían orgullosos de que o seu legado permaneza vivo, pero tamén, sobre todo, orgullosos de que esos valores que les intentaron ou sacrificaron a prol de outro, pois se inculquen a través deste memorial. O memorial reunirá na Mariña a xogadores de categorías de fútbol base das 4 provincias galegas e tamén de Asturias, Madrid e Castela León. Os partidos disputaránse nos concellos de Foz, Burela, Cervo, Xove e Viveiro. Día a día traballamos para que sea un evento relevante e en el que participen cada vez máis deportistas, máis nenos, e máis entrenadores, e máis árbitros, e máis persoas en xeral. Pero ademais do apartado deportivo, tamén é importante a promoción turística, xa que o memorial reunirá na Mariña a unhas 4.000 persoas, entre participantes, familiares e espectadores. Estímase que terá un retorno económico de 500.000 de euros. Desde a Deputación valórase a implicación dos concellos de distinta cor política. O cal pon de manifesto que ten esa maxia que o fai diferente, que por riba do deporte, ao final están as persoas, están os clubes, están os valores e creo que non me cabe ninguna duda de que calquera dos 5 concelleros que están hoxe aquí pois responden a este único interese, non? Que defender o deporte neste caso, pois sumar esforzos. A Deputación con 10.000 euros é a principal patrocinadora.